Benvidos ao show de Cuspindo para Arriba. Sei que todos os meus suscriptores e persoas que estedes a ver isto non teredes a miña carisma, a miña personalidade, o meu sexual atractivo ou a miña satírica melena. Mas, sen embargo, iso pode cambiar dun momento a outro. Poida que ninguén vos queira, poida que non teñades ningún motivo para loitar e poida que tampouco teñades diñeiro. Ata que compredes o meu novo produto. As estampas. Sendo a identidade propia a dun mesmo algo tan bombardeado por tantos filósofos e tamén por tantas empresas, por que non facer un pouco de do it yourself, D-I-Y, un pouco de faino ti mesmo, un pouco de manualidades, sabedes? As pallas tamén son manualidades, porque é algo que faz para disfrutar ti mesmo, cas túas propias mans, para ti, ou para outros, digo. A mí pareceme unha definición bastante acertada e bastante bonita. De que carallo estábamos a falar no vídeo? A Kona! Ben, seguro que dentro do que é a túa personalidade tes certas cousas que che gustan e que che gustaría expresar. Eu son así, isto faime ser como son, ou simplemente disfruto deste humor, disfruto destes memes, ou disfruto desta personaxe en concreto. Imagino que coñeceredes o que son as estampas. Eses papéis, tamaño carta, en cartulina, que adoitan ter imaxes religiosas de, por exemplo, a Virxe, ou San Xosé, ou de algunha personaxe, pois así, máis importante que aparecera na Biblia, como era este... Joder, o que... tipo este, que revivía, que facía milagres. O... Joder, como se chamaba? Teño na punta da lingua. Cago en Cristo, como se chamaba? O que tiña como un halo, que era fillo de Deus. Ah, hostia, Super Mario. Ben, estas estampiñas sempre adoitan ter, pois, iso, unha imaxe desas persoas, e, pois, un pequeno texto no que pon líbranos del mal a todos nosotros, ou quérote moito Virxe María, algo polo estilo. A cuestión está en que iso lévase de forma seria, é dicir, hai xente que leva esas estampas porque creen que verdadeiramente están bendicidas polo poder divino e valles dar como certa protección, ou dalles sorte, ou simplemente falles sentir máis seguros levalo, ou queren demostrar a súa fe levando esas cousas en riba ou tendoas na casa. Entón, cal é a mellor forma de expresar a túa propia personalidade, personaxes que che gustan, cousas ou conceptos ou memes que che interesan, parodiando estas estampiñas, profanando cousos e iconos sagrados dunha relixión e facendo algo que moitas autoridades religiosas considerarían inapropiado. Fódete, papa. É por iso que neste vídeo, máis que ensinarvos como facer as estampiñas, porque é bastante fácil, se non queres que quede moi cutre, e se che importa que non quede moi cutre, probablemente xa sabes como usar programas de edición de fotos, así que tampouco che serviría de nada un tutorial. E aparte, pois, contarvos un pouco de que fixen eu as miñas estampiñas, e pois presumir de que teño os memes moi graciosos dos que estar orgulloso e mostralos ante todo o mundo. Se todo o mundo foran, como, o que sei, 20 persoas, os meus suscriptores e unhas poucas máis que vayan a ver o vídeo que non estén suscritas, por certo, suscribidevos. E aquí están as miñas estampiñas. Moitos de vos estaredes pensando que carallo fago ca miña puta vida, moitos de vos estaredes a pensar, buah, este é o meu youtuber favorito, e moitos outros estaredes pensando, que fai aquí o Dr. House? Pero non vos preocupedes porque esas preguntas serán respondidas durante o resto do vídeo. Esta parte non ten guión, está quedando un pouco rara. Vamos directamente ás putas estampiñas. Como se fan? Pois, primeiro, deixademe que use o teclado do portátil, porque o meu portátil ten moi poucos espazos USB e tiven que elixir entre ter o teclado ou ter o micrófono. Así que vamos a facer isto da forma máis incómoda posible. O que eu fago normalmente é... Bom, esta é a primeira vez que fago, pero... xa me entendedes? Cago na puta. Collo unha imaxe de Cristo. Por exemplo, esta. Busco estampiñas Cristo. Aña que se busco en castelán aparecenme máis resultados, porque, como poderedes entender, internet é unha puta merda, a sociedade é unha puta merda e o galego está a morrer. Fala de galego para que aparezcan estampiñas de Cristo en galego con buscalas en galego. Logo, a cuestión está en que... aquí, por exemplo, poñería
Jesús, que me falte todo, menos tú. E que fixen eu? Pois mira, pintei un pouquiño por enriba así de forma cutre, collendo a coca que hai por aquí e dándolle por aquí, así, tal, e quedou, pois, desta forma tan horrível. Pero aseguro-vos que non se nota de ninguna forma na impresión, a menos que, pois, o fagades moi mal ou que a impresión teña moi alta calidade. Que é o que fago logo? Pois, poñer aquí o nome da personaxe a que me gustaría interpretar ou parodiar, logo, no corazón sagrado, ou como se chama esta puta merda, poño unha imaxe ou un símbolo ou un icono que represente a esa personaxe, e logo busco unha imaxe desa personaxe e poño na cara, e xa está. E se vos serve de algo, vindes aquí a esta páxina que xa teño aquí posta, que é removebg.tal. E aquí que é o que facedes? Pois, dades ya a cargar imaxe, e aquí aparecevos unha imaxe, neste caso, vais a quitar o fondo, así. E xa non ten fondo. Oh, pero eu quero solamente a súa cara, pois para que se vexa mellor. Non te preocupes, vas aquí a donde... Bueno, espera, onde... Un momento. A esta ferramenta que se chama borrar, restaurar, daslle a borrar e vaslle quitando as cousas que ten. Neste caso, somente quero a preciosa e sexy cara do Dr. House e doulle así. Vamos a esperar a que se poñe. Perfecto, xa temos ao Dr. House. Agora dades a descargar e xa teríades. Entón, quen son estas personaxes? Ben, este é Nern, unha das mellores personaxes da historia e a miña personaxe favorita de Lisa the Painful. O meu xogo indie favorito é que probablemente este no meu top 3 videoxogos da historia. Nern, bon, Lisa the Painful ten un lore bastante intrincado, pero Nern é un tipo tal, que está aquí, que pode lanzar raios polos dedos e o que máis fai é falar. Fala moitísimo, moitísimo, non cala nunca a puta boca. Está todo o tempo contando historias, falándoche de putas merdas. E a hostia, encántame, porque eu tamén falo moitísimo. Unha vez mandei un audio de 40 minutos. Se estás escoitando isto, xa sabes quen es, fódete. Ademais, Nern fala de que a súa muller tiña as tetas moi pequenas e que lle gustaban máis as tetas da veciña. Sí, é moi deplorable, sí, está moi mal dicilo, sí, eu tampouco estou de acordo con esas cousas. Pero a forma na que o di é tan graciosa. Lisa the Painful é un xogo tan fodidamente duro e horrible que acabas lle coñendo cariño. Logo, a quen máis temos por aquí? Temos a Pirola Barba Vale, para que teñades un pouco de contexto, eu adoito xogar a un montón de videoxogos, tipo de un só xogador, de moitas temáticas, como meu mellor amigo. Facemos un montón de merdas e inventámonos un montón de cousas para facer que a cousa sexa bastante máis divertida. Entón, Pirola Barba é unha personaxe de Resident Evil 4 e, como non sabíamos o seu nome, quedámonos en plan, que carallo é este personaxe? E digo eu, Pirola Barba. Por qué? Porque sí, Pirola Barba, Pirola máis barba, porque faime gracia a palabra pirola e porque ten barba. Así que deixovos aquí cun pequeno fragmento de Pirola Barba. Pirola Barba ten completo control sobre a súa pirola e a súa barba. Non! Este é Pirola Barba. Podemos pasar logo a Arkham. Quen é Arkham? Arkham é a miña personaxe favorita do meu videoxogo favorito, Devil May Cry 3. Ese videoxogo é tan bo que, ao igual que con Lisa the Painful, falolle a todas as persoas do mundo para que o proben. É máis, se estás a ver isto, xoga a Devil May Cry 3, é moi bo. E Arkham é o malo principal. Arkham, esta persoa tan chunga, son Arkham, é increíble, Arkham, dios. Aquí temos ao Dr. House, que faime gracia, porque todos os capítulos son casi iguais, o sea, estou comezando a ver Dr. House. É moi interesante, hai partes interesantes, hai partes que fanme pensar que tampouco lían moita teoría de xénero os que fixeron a puta serie, pero o que máis me gusta de Dr. House é que en todos os capítulos pasa case a mesma cousa, que é basicamente entra o Dr. House a un sitio, uns din que o paciente ten unha cousa, o Dr. House di no, este neno non ten esto, este neno ten, eu que sei, sida. E todos, no, Dr. House, este neno non ten sida. E o Dr. House, no, sí que ten sida porque ten a nariz verde. Que sí, que che vou denunciar, que lle fan pruebas, fanlle probas, tal, non sei que, tal. E ao final resulta que o Dr. House ten razón e dinlle, che, Dr. House, sos la mera verga. E o Dr. House varonilmente responde soy la mera verga. Logo, a quen máis temos? A Armin. Armin é a mellor personaxe de Attack on Titan, tan boa que é o único que ten un texto diferente. Sí, Armin é moi guapo. E por último, o Psico Loco. O Psico Loco é gracioso porque é unha personaxe de Zelda Twilight Princess. Recordades a Pirola Barba, que fainos graza a min e ao meu amigo porque lle inventamos o nome?
Pois o psicoloco é o mesmo, chamase Rei Bulbin, pero chamámoslle o psicoloco, xa ni sequera recordo por qué, pero é o psicoloco. É este Talo, que Talo tamén nos fai moita gracia, pero solamente pola súa puta cara. Que quería dicir con isto? Pois nada, que tedes aquí as estampiñas, logo se queredes facedelle un reverso, tipo, veo que sei, buscas reverso cartas, cópialo, pégalo en riba destas cousas e vas facendo que coincida, e logo na hora de impresión faz que isto se imprima primeiro, o outro, dame igual, e logo volves a meter isto facendo que, pois, dado a volta para que pola parte de atrás se imprima a outra cara, facendo que teñas estampiñas moi bonitas, as cales agora vos vou ensinar. E ti mira que ben quedan, mira. Teño o reverso, bueno, a ver, o reverso está recortado un pouco como carallo, pero tamén postas, tamén, mira, aquí, a de Arkham, o psicoloco, Pirola Barba, o Dr. House, esta que teño aquí no peto da gabardina. Nern. E pois, iso é o resumo. Son estampiñas, son moi bonitas, a min gustame bastante. Para que serven? Pois, eu o que fago é, por exemplo, sempre ter, deixen buscar un momento a de Nern, aquí. Eu o que fago, por exemplo, é ter sempre a miña estampiña aquí, bon, ter sempre non porque acabo de imprimir a hoxe, pero ter sempre aquí a miña estampiña e, por exemplo, algún día, se me fai falta moita sorte, sacala e facer como se lle rezara á Virxe de Guadalupe. Outra cousa para que serven son para os exames, é dicir, faiche falta algo para un exame para poder aprobalo, non te preocupes, sempre terás a túa estampiña da túa figura protectora para poder defenderche das malas notas e de historia de España. E as malas sempre as podes usar para ligar, é dicir, poida que ao mellor tampouco sea a cousa máis atractiva do mundo, pero podedes poñer a cara da persoa que vos gusta aquí, ensinarlla. Ou podedes non facelo porque queda bastante acosador, completamente atemporal. Que xogazo. Entón, isto é algo que podedes facer se queredes, pois, poñer un pouco da vosa personalidade en cousas que lidedes en riba, pois ir en contra da doctrina católica ou, eu que sei, facer o que vos saia dos collóns. É unha idea que tiven, que me gustou ensinarvos. Que máis podo dicir? Se me preguntades por que me gusta tanto Devil May Cry 3 é porque a historia é moi boa, o gameplay é moi bo, xogo bastante ben. Non vos poñería un gameplay tampouco porque, a ver, sei que dentro do que cabe imaginaredes vos que podería facer cos meus dedos no voso interior logo de ver o que podo facer con eles nese mando. Son cuspindo para arriba e vémonos no próximo vídeo. Ata sempre. Verdade, Arkham? Sempre serás o meu marca.